Portugal realiza, realiza Portugal, sentido dos livros e também o tempo, não é? Muito bem. Bom, boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, se me permites, Tiago, queria cumprimentar este fantástico elenco. Para mim é pessoalmente um orgulho, uma satisfação poder estar aqui e partilhar este espaço con meus profesores, persoas que eu vi cando era alumno, persoas coas que partí de faculdade, e quería tamén, se me permites, agradecer aos amigos de A Través a enorme paciencia que tiveron con o meu libro. Eu fiquei, combinei de entregar en setembro e entreguei en setembro, só que un ano máis tarde, e pronto, agradezo moito esta simpatía. Galiza e Portugal, pronto, como dice Carlos, estamos no sofás no sofá dos Carlos. Como dice o Carlos, daría moito para falar e tal. Eu diría que tal vez galegos e portugueses temos moitas cousas en común, outras non son tanto en común, mas, por exemplo, na terza feira pasada presentamos os tres libros en Lisboa e foi moito engraçado ver que tanto galegos como portugueses que lá estaban presentes gostamos moito de falar de normas. Nos coas nosas normas, si o NH, si o ñe, e eles si o facto, fato e tal, ¿no? É dicir, temos cousas en común, tamén estas manías ou estas paranoias. No libro, no meu breve ensayo, que é un ensayo ben breve e sobre todo pretende formalizar algunha reflexión en curso sobre este asunto, o que tentei de alguna forma aproximarme da visão que en Portugal existe da Galicia e dos galegos na época contemporánea, non é? E aí creo que coloco algunhas ideias que poden ser interesantes para comprender como desde Portugal ollan este norte que por veces é español, por veces é galego-portugués, por veces é simplesmente galego ou por veces non existe, não? E falando eu de mim próprio, não é? E falo do ponto de vista sempre dos portugueses, há sempre muita ignorância na... Há sempre muita ignorância quando visitam Espanha, neste caso Espanha. Porque, claro, português visita sempre Espanha. Não visita Galiza, nem Catalunha, nem... visita Espanha. Portanto, o português está a ver sempre aquele mapa com o sol e com os touros. E claro, também vem à Galiza à procura também dos touros, não é? O que me parece curioso isso. Outro dia um amigo dizia-me que tinha vindo à minha terra e eu perguntei, mas então que terra é que tu foste? Ele, fui a Valência. E eu, olha que a minha terra não é Valência, é Corunha. Há no mínimo três cosmos a separar Valência e a Corunha. Lá está, ou seja, ele estava realmente a ver. E eu próprio vivi essa transfiguração de trazer também essa ignorância comigo e me transfigurar e ter que recuar em mim para... Tive que recuar em mim e reaprender a minha própria história e me redescobrir como português. Eu gostava também de perguntar ao outro Carlos se realmente um galego pode sentir isso em Portugal. O tal imagotipo que fala o livro. Quer dizer, se um galego em Portugal se pode reencontrar... Se pode reencontrar algo... Pode reencontrar algo, haver algum processo de transfiguração, no sentido em que Portugal tem algo próximo, ou não? Sim, não sei, eu acredito que sim. Como dizia antes, há muitas coisas a unir galegos e portugueses. As normas, non sei, moitas cousas. Eu lembro, cando era leitor de galego na Universidade do Miño, tiñamos unha especie de comunidade entre os leitores de galego que estaban polo mundo fora, e moitos dos meus colegas en Alemanha, Argentina, sei lá, organizaban unha serie de actividades culturais, e unha delas era un magusto. E eu non podería organizar un magusto en Braga, non? Sería un bocado ridículo, porque en Braga o magusto é algo normal, cómpranse castañas na rúa, é dicir, algo ali que é propio e é normal, en cuanto na Galiza por veces é excepcional ou é
marcado ideológicamente, ¿no? En ese sentido ahí sí hay un reencontro con una otra forma de entender a cultura propia en parte, ¿no? Mas eu quería así apuntar, si me permites, unha cuestión relativamente a cuestión anterior. Estas marxes, as dous lados, as marxes do Río Miño, si poden camiñar xuntas, si non. A mí parece que temos que ter en conta que a partir da entrada do Reino de España e da República de Portugal na Unión Europea as cousas mudaron radicalmente, ¿no? Aqueles dois estados que vivían de costas viradas pasaron a ter un relacionamento no ámbito económico e social importante, probablemente no ámbito cultural non tanto, ¿no? Mas há elementos que van ter consecuencias no ámbito cultural, tamén imagolóxico, agora a medio prazo e a longo prazo. Por exemplo, o facto de no inicio da década dos 90 non haber alumnos de español en Portugal. E hoxe en día, por volta, entre o ensino primario e secundario, por volta de 100.000 alumnos. É dicir, hai unha quebra histórica, por o menos durante os últimos 300 anos, na cultura portuguesa. Iso vai, entendo eu, aproximar, de alguma forma, ou criar outro conhecimento, outro tipo de imaxes, de representacións acerca dos españoles en Portugal. Por outro lado, e tamén en función disto, un impulso forte que emana de instituciones europeas que está faz converxir de alguma forma a Galiza e o norte de Portugal, ¿no? Cando falamos do Eixo Atlántico, cando falamos da Euroregión, son entidades que pertencen a esa arquitectura da Unión Europea que teñen unha dimensión sobre todo económica, ¿sí? Mas que tamén teñen en parte e de forma crescente unha dimensión cultural, ¿no? Isto ten, entendo eu, o seu lado positivo, non é? Porque contribúe a ese recoñecemento entre as dúas marxes do Río Miño, mas tamén ten unha novidade, e a novidade pasa por o facto de ese encontro ser propiciado entre a Galiza e só o norte de Portugal. Eu falo no libro, ¿no? De, por exemplo, que moro en Braga e costumo ler a imprensa local de Braga. No norte de Portugal a imprensa local é bastante forte, e é moito habitual ver noticias sobre a Galiza, sobre o Eixo Atlántico, sobre o que aconteceu aquí e lá, tal. Eu non vivo na Madeira, nem vivo no Algarve, mas teño a certeza de que a imprensa local da Madeira ou do Algarve non refere noticias relativas a Galiza. Poucas cousas haberá lá a convocar a Galiza, non é? Entón, é probable que esta reaproximación en curso se estese a producir máis entre o que é a Galiza e o norte de Portugal, ese norte máis ou menos difuso, que pertence tamén a unha cartografía europea, non é? E non con o resto de Portugal. Isto é unha novidade porque o relacionamento, o cuadro relacional galego-portugués de alguma forma planificado no século XIX falaba, en principio, entre a Galiza e Portugal, non entre a Galiza e o norte de Portugal. Obrigado.